10 días despois da presentación da moción de censura, a concelleira Tania Redondo comparecía para contar a súa versión. Se ben a edil asinou o escrito contra o aínda alcalde Luís Pérez Barral, o certo é que pronto se desmarcou da decisión, mantendo as súas funcións de goberno e a lealdade cos socios do Executivo. Hoxe oficializaba esta decisión renunciando ás filas do PBBI, co que pasará ao grupo de non adscritos. Hoxe renuncio como concelleira do PBBI, renunciando á miña acta e pasando ao grupo non adscrito do Ayuntamiento de Ribeira. Fago isto polos nosos votantes nos que creeron ese cambio. Fago eso polos votantes que non querían pactar co goberno que estaba actuando, que é co mismo que se vai a pactar agora. Aquí é a miña acta de renuncia. E ahora quero que veñan os compañeros. Redondo confirma as presións procedentes dos seus propios compañeiros do PBBI que lle levaron inicialmente a asinar a moción de censura para evitar prexuizos ao seu círculo familiar e persoal. Eu si me sentí impresionada, realmente, eu hacia a miña persoa, non pensei que a política era sucia, non pensei que podía selo tanto, tiña moito medo a que volveran outra vez esas épocas oscuras para o bar que gestionan meus pais. A día de hoxe teño apoio deles, non teño medo, se hai que pechar Baldomero, pois péchase, que, como di miña nai, ti non vives desto. Acusa aos seus xa excompañeiros de negociar e pactar unha moción de censura ás súas costas, incumprindo co programa electoral e co acordo de goberno. Presentouse unha moción de censura a cal é fruto de meses de negociación e reunións ás miñas espaldas. Reunións que se viñan facendo en concellos limítrofes a Ribeira, das cales me enterín despois, onde se xogaba o futuro de Ribeira sen transparencia ni lealtade dos meus 3 compañeros de partido. Considero que nunca traballín desta maneira, e non é maneira de traballar. Por iso non podo aceptar compartir goberno con esas persoas. Primeiro, por principios. Segundo, por respeto á miña familia. E terceiro, por respeto á palabra que din naqueles mítines de maio de 2023, onde dixen que non pactaría co goberno que estaba executando naquel momento Ribeira. Visiblemente emocionada, quixo agradecer o labor de todos os traballadores e dos outros membros do Executivo que a arrouparon nestes duros momentos.